Hola? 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 Hola, sí. Que tal? Ten que perdoar, pero estaba pensando forte. Que quería? Que? Que quería? Vostede é? Son o dono do concesionario, pero se quere que atenda alguén, espera un momentiño que ahora chamo ao xefe de vendas, vale? Perdón, Hola, que tal? Son o xefe de vendas. Hola? Hola. Quería que me ensinara un coche. Entón mellor chamo un vendedor, Espera aquí un momentiño, Hola, que tal? Hola? Son un vendedor. Hola? Que tal? Quería que me ensinara un coche. Sí, moi ben. Non sei se dou conta. De que? Son o mesmo. Si non mo di? Sí que me din ¿Eh? conta, pero non entendo a que ven esta chambonada. É para saber se o cliente é parvo. Sorprenderías. Bueno, pues... Pero claro, unha vez que sabes iso, xa negocias de outra maneira. Bueno, pues ten que perdoar, pero a min parece unha estupidez grande, pero... bueno. Moi ben, pois entón, se ten unha queixa, vou chamar ao xefe de vendas. No. Póñase aquí, por favor, Ben, que quería? Ai, pues viña por 3 kilos de acelgas. No te joden. Quería cambiar o coche. Por 3 kilos de acelgas. Pareceme un mal cambio, un mal cambio. No, vamos a ver, quero comprar un coche. Quero mercar un coche. Moi ben, Bien. está no sitio aceitado, moi ben. Bien. E xa ten pensado que coche anda a buscar? Pois non o teño moi claro, porque, verá, eu fago máis ou menos uns 40.000 kilómetros ao ano para ver ao meu mozo. E que me compensa? Cambiar de mozo. Refírome a diésel ou gasolina. Eléctrico. Aquí a xente só está levando eléctricos. Eléctrico? Sí, É iso? eso só vendemos eléctricos. Bueno, pero o coche eléctrico teño entendido que sai máis caro. No, se só conduces de noite, non. Cambiou a tarifa, non veu o telexornal. Sí, vin o telexornal, sí. Pero chamoume máis a atención o corzo que lle daba de mamar a unhas jaliñas con 2 cabezas. Non vin o da luz. Non o vin? Preocúpase vostede polo medio ambiente. Sí, é un defecto que teño. Outro día, por exemplo, tirei unha lavadora ao lado do contenedor de plástico. Creo que estaba no sitio correcto, non? Sí, vostede é unha persoa absolutamente exemplar. Sí, eu son máis verde que Donna Summer. Que Greta Thunberg. Pois sí, precisamente, o coche eléctrico é, digamos, a opción máis propia para o planeta. Pois mira, xa me está gustando, porque voulle contar. Teño unha veciña, vale, que se chama Carmucha. Carmucha puxo un contenedor de vidrio xusto diante da porta para que a xente pense que ela recicla, que xa lle dixen eu. Carmucha, valo encher rápido, porque ela dalle moito que o anís, non sabes? E eu non sei como ainda teñen a foto do mono e non teñen a túa. Pero iso que ten que ver? Home, pois que cando aparezca eu co coche eléctrico vai morrer de envidia por saber que eu son máis cronoloxista que ela. Ecoloxista. Vamos a ver, se hai que aprender vocabulario para estar na gallega, eu marcho para Telecinco. Pois mire, xa que o comenta, Sí. este modelo estáse a vender moito, Este mesmo modelo mercou no Easy. Easy? Sí. Pois entonces sí que ten que ser ecolóxico, porque Easy é unha boa persoa. É moi tranquilo.
súper tranquilo. Coñeceis, si vostede? Por favor, onte fomos a un enterro, cando levábamos media hora ali, levantouse o morto e dixo, pero queres que lera? Pero, bueno, o que sí que din é que estes coches teñen pouca autonomía. Non, pouca autonomía din que ten Cataluña. Ainda que... Se lle son sincero, para min quen ten pouca autonomía é Aragón, sobre todo o que tivo, claro, comparado con eso... Vamos a ver, estou me referindo a que hai que cargalos moito. Ai, non, Eso son faladurías. Son faladurías, son os das gasolineiras que andan ao cárter, ademais, non como a min, por suposto, entende? Este coche en concreto pode botar meses en recargalo. Que? Sí, sí. Podo andar co coche sin cargalo? Ai, non. Se anda con el, ten que cargalo todos os días. Pois é que eu vou moitísimo a Padrón. Ai, sí, aquí. Que? Aquí. E a vostede que lle importa? É por saber. Vou ver o mozo. Ah, sí? Sí. E vai vos ben? Pois sí, genial. Pois non se che nota nada. Véxote así como pouco apagada, non tes ese brillo na cara que teñen os namorados. Pois estamos para casar. Pois é iso, era iso, claro, era. A ver, despois tamén vou moitísimo, por exemplo, a Pontevedra a ver a meus pais. Ah, e teñen boa saúde, por suposto. Sí, pero a vostede que lle importa iso? Home, non, é importante. Vas comprar un coche para ir ver teus pais e morrenche mañán, acabas dispois a Pontevedra, pinta la mona. Entendes? As decisións hai que tomalas coa cabeza. Sabes que me dixo iso? Omar Montes. Ben, pois, este coche ten unha autonomía de 150 kilómetros. Pasa yo mismo ao meu mozo, quédase algo corto. Ben, pois xa que vai facer moitas viaxes, case mellor lle compensa este preciosidade, este outro que ten autonomía ilimitada. Pero se este ten autonomía ilimitada, logo por que a xente compra ese? Amiga miña, porque hai unha diferencia de precio, evidentemente. Ese dai vale 30.000 euros. E este? 30.200. O sea que por 200 euros a xente non compra un coche que ten autonomía ilimitada e compra ese. Entonces tenme que explicar porque a xente é tonta logo. Porque hai unha parrillada en fronte e a xente ten prioridades. Hombre, é que 200 euros en criollo é moito criollo. Vostede sabe ben, Bueno, pois, veña logo. Vendido. Envolvo-yo. No, xa o levo posto. Eso sí, tenmo que desenchufar para poder leválo, claro. Que senón non cerra a porta. Vamos a ver, como lle explico eu. É que non... Quero dicir... Non lle podo desenchufar. Como? Porque se lle desenchufo non anda, vai con cable. Como que vai con cable? Claro, por iso ten moita autonomía, entende? Tecnoloxía galega punta, por suposto. Quero dicir, hai híbridos que son enchufables e hai híbridos que son non desenchufables. Pero, a ver, vamos a ver. Pero como vai a ir cun cable? Vamos a ver, eu pensei que me estaba falando dun coche que tiña, eu sei, unha superbatería ou que cargaba co sol. Canto mal fixeron as calculadoras, carallo. E pregunto, podes ir por aí cun coche arrastrando cable? Por suposto, absolutamente, rotundamente, sí. Sempre cando volvas por onde fuches. E se chove, non pasa nada? Ningún problema, no problem. Mentre non se molle,
Consume moito? Aí contolle... Cando collo o coche, teño cuidado de non acender ningunha cousa na casa porque salto automático. Vamos a ver. Si estou no coche, non podo encender cousas na casa. É que licuá. Entende? Porque tanto lle ten. Se vai no coche non vai estar na casa. Xa, pero é que eu vivo con máis xente na casa. Que me está contando? Sí, Vive con máis xente. sí. Iso é un inferno. Vive eu só no maturo. Vamos a ver. Bueno, da igual, agora dixen que o mercaba e vou no mercar, hai que andar, ser firmes nas decisións. Genial. Sí, señor. Que eran de 30.200, me dixo. 30.200 o coche, cable aparte. Que? Cable aparte. Ah, e canto é o cable, entonces? 60.000 euros. Perdón? 60.000 euros. Pero é un cable ou é un enchufe na Deputación? É que vai... Cobrámoslo por metro. Ah, por metro. E entendo que irá reforzado con titanio, claro. Titanio caca, sopa de sobre. Mellor, vai reforzado con encaixe de camariña.